Dorrón vaise render os encantos do porco o vindeiro 15 de abril. A Comisión de Festas desta parroquia de Sanxenxo escolleu a orella como principal reclamo para a súa primeira cita gastronómica. O evento busca recadar fondos para as súas festas. Si é verdad que nas parroquias dos arredores xa se están facendo moitas festas gastronómicas e nós en Dorrón non tiñamos ningunha, tiñamos que facer algunha. Un pouco a idea é esa, é confinanciar pois as demás festas que se fan durante o ano no pobo, non? Son festas patronais que sempre se fan coas aportacións dos veciños, son cada vez máis os custos que traen estas festas, entonces tratar de axudar un pouco a cubrir eses gastos. Ademais da saborosa orella, o menú complétase con outros produtos como churrasco, polvo ou empanada, todo a prezos populares. Dende a organización tamén promete unha xornada chea de diversión, con moita música e actividades infantís. As actuacións de a Orquesta Marbella e Marieta. Durante o longo do día vamos a ter máis actuacións, pero todos son con colaboración con outras asociacións como Soalleira, que veñen a colaborar con nós, farán unha actuación tamén sobre o mediodía, máis ou menos, a unha e media ou así, e despois a tarde xa tenemos outras actuacións, habrá hinchables pos nenos. Para a promoción deste encontro gastronómico, a organización impulsou un concurso de cartéis. Ela, María, foi a gañadora cun colorido debuxo que, segundo explica, recolle a perfección a esencia do evento. Como é da orella, o primeiro que se me veu á mente foi un porco, e despois, cando xa o tiña debuxado, pouco a pouco foronse-me ocurrindo outras cousas, como o pan, o plato. Dende o Concello celebran a boa iniciativa dos veciños de Dorrón porque a cita gastronómica, ademais, está a unir a toda a parroquia. Une, ademais da propia Comisión de Festas de Dorrón, pois a máis colectivos de Dorrón, como é o propio Club de Fútbol, como é Soalleira de Dorrón, que é un colectivo que tamén axuda a dinamizar o pueblo. Así que tomen nota na súa axenda o 15 de abril a partir do mediodía no campo de fútbol de Dorrón.